no que atinxe as campañas que son moi necesarias e que son positivas, eu teño que lembrar que non suplen a realidade da ausencia no ámbito educativo dun programa que inclúa a formación en valores relacionado coa violencia de xénero, porque sempre falamos da transversalidade e vostede dixo que se recolle na lei, que se contemple a importancia da educación, pero logo non hai nada refletido no informe a respecto de en que materias, en cada curso educativo, se está proporcionando coñecementos en relación á sensibilización contra a violencia de xénero, cantas horas ocupan, como avaliamos esa formación do alumnado, porque realmente, bueno, as campañas están moi ben, pero logo as campañas incluso as que veñen relacionadas coa, digamos, orientadas máis hacia a infancia ou hacia a xuventude, todos os anos sucede o mesmo. Vemos, sí, 20 centros desta, 13 dos outros, 40 do daquel, pero realmente non cubren nunca a totalidade dos centros e, polo tanto, bueno, está ben, son positivas, pero é un parche, insuficiente totalmente, e, polo tanto, entendendo que non facemos unha crítica que se fan as campañas, todo o contrario, que medidas reales no ámbito educativo, en que asignatura, en que currículo formativo, porque nos consideramos que eso non se está a producir. Logo, bueno, eu non vou entrar no contido das campañas, sí que parece un pouco paradoxal eso do mal amor, non sei se era por facilitar, digamos, que o entendesen persoas que igual non están formadas noutro tipo de conceptos, pero un pouco unha paradoxa, falar de amor e falar de maltrato, non? Xa non vou abundar neste tema, senón non me daría tempo ao resto. Despois, no relativo a tratamento de información, temos debatido xa nesta comisión e tamén na de igualdade, se trouxe algunha vez, volto a repetir, o tema dos anuncios de prostitución, o Partido Popular votou en contra, se propuseron pola contra autorregulación, pero non sei que avaliación lle merece, porque realmente o que temos non só a respecto dos anuncios nos xornais de prostitución, senón en xeral, de todo o que pode considerarse como violencia de xénero, non está a funcionar a autorregulación. E vemos como incluso o tratamento que se ten denunciado aquí de noticias, incluso nos medios públicos, tiñamos fai pouco un exemplo que xa saliu nunha comisión dun home que, bueno, que caiu nun lavadoiro, etcétera. Unha noticia que é moi coñecida e que saliu nos medios públicos. O tratamento totalmente dulcificado que se lle deu a noticia e nun medio público, cando estamos falando dunha persoa que acude a prostitución, quero dicir, este tipo de noticias se siguen producindo nos medios públicos e se siguen dando, obviamente, con máis razón, nos medios privados. Eu non sei se vostede considera que a estas alturas autorregulación sin ningún tipo de, digamos, de sanción a quen incumple a lei, sigue funcionando, non? En canto as axudas, bueno, isto posteriormente mellor, porque veñen englobadas no informe posterior, en canto a atención sanitaria, non? Vostedes falou dunha serie de cursos, sucedo mesmo no resto das profesións. Parome aquí porque deu como, non sei se 300 ou 400 persoas que se formaron nestes cursos neste ano, e eu creo que considerablemente moi escaso, tendo en conta que na sanidade pública, supoño que xa sabe, traballan moitísimos milleiros de profesionais, non? Nos temos trasladado aquí a necesidade de que esa formación sexa obrigatoria e, sobre todo, naqueles puntos onde é máis factible que se poda atopar os profesionais con susceptibles vítimas de violencia de xénero, como poden ser puntos de atención continuada, servizos de urxencias, atención primaria, os centros de orientación familiar, etcétera. Eu non sei como avalía que sigamos aínda nesta tónica da voluntariedade da formación e non sei que avaliación, si é que existe, de cantas casos de vítimas de violencia de xénero se detectaron nos servizos sanitarios, cantos eran falsos positivos, cantos non, que avaliación se fai do cumprimento dos protocolos, que coñecemento teñen os profesionais dos mesmos. E despois me chama atención, e vostede fixo referencia relacionada coa atención psicolóxica, o ano pasado denunciamos esa diminución das atencións, non que eran 355 en 2014, e a ver, eu felicito porque se tomara algún tipo de medida, pero me parece un pouco contradictorio que o ano pasado, pouco menos, que vostede dixera que nos, como que nos acusara de utilizar o tema contra o propio goberno e agora
Sin embargo, se recoñece aquí que hubo que tomar medidas porque non estaban sendo atendidas todas as mulleres que deberían. Si non, non podo entender como se pasaron de 355 outra vez a 548 este ano, que eu creo que eran as cifras aproximadas que habitualmente había en anos anteriores, non? Entón, vostede dixo, tomei nota por aquí que se había traballado nunha guía ou unha información, cal foi o motivo que vostedes detectaron polo que se tiñan reducido o ano pasado estas atencións, si que non había información suficiente ou cal era a problemática. Referido ao tema de ao programa de, perdón, de Abramos o Círculo, sucede un pouco outra vez como en anos anteriores. Que avaliación se fai do resultado ao longo do tempo, porque xa levamos uns cuantos anos, si eses homes saíron desa situación de violencia de xénero, si vostedes realmente creen que é positivo, saben que dende a oposición se cuestiona bastante este tipo de programas, porque nos entendemos que eu sei que isto é voluntario por parte desas persoas e que, entre comiñas, ten que haber algún tipo de motivación, non? Porque senón xa non irían. Pero eu, a verdade, cuestiono bastante que unha persoa, que un agresor, que unha persoa bueno, que maltrata as mulleres, que teña algún tipo de reincorporación social. Entón, gustaríame algunha avaliación, non deste ano, sino sobre todo dos programas anteriores, e se fai algún tipo de control relativo a isto. Despois, en canto ás medidas telemáticas, os dispositivos de alarma, que ademais vostedes a fixo referencia, que xa temos discutido tamén nesta comisión, pois un pouco mesmo. Hai avaliación ao longo do tempo dos beneficios que causou para estas mulleres, vaya rematando, si señora realmente Soia. As protexeu, si non, que incidencia houbo pois de outra vez de agresións a estas mesmas mulleres, etcétera, etcétera. Vou rematando un par de cousas que me quedan pendientes. Relativa a situacións da empresa, pois, das axudas, das plans de igualdade nas empresas, outra cousa que preguntamos todos os anos e nunca se nos responde, que avaliación hai ao longo do ano e anos despois de para que serviron estes plans, si realmente hubo unha, o sea, ao longo do tempo se mantiveron as mulleres nestes postos de traballo, etcétera, etcétera. E xa rematando, despois continuarei o tema das axudas periódicas, voltamos a estar na mesma situación outro ano máis e preguntar si teñen este ano pensado modificar esa orde de concorrencia para as axudas. Nada máis por agora, moitas grazas. Moitas grazas, señora Soia, polo grupo do Bloque Nacionalista.